No século XIX a orixe de Galicia era incerta e os galeguistas necesitaban coñecer a orixe da súa nación. Xorde así a teoría do pasado céltico de Galicia, para así defender a singularidade do noso pobo con respecto aos demais povos hispánicos. Eduardo Pondal fai referencia continuamente ao pasado céltico de Galicia, porque así mostra a súa ideoloxía e tamén o seu afán por recuperación da cultura galega. A campaña de Anllóns. A campaña de Anllóns foi publicada nun primeiro momento no álbum da Caridade e despois en Queixumes dos Pinos. Nesta obra narrase a historia dun home de aldea que foi encerrado nun calabozo e a melancolía e a dor que sinte é representada cas badaladas. Queixumes dos Pinos. Representa a vontade de Pondal de ser poeta galego e o seu esforzo de dotar as letras galegas de valor estético e literario. Rumores dos Pinos. É o seu primeiro libro publicado. Está composto por 22 poemas escritos en galego e en castelán e abarca temas como son o romanticismo, as costumes e que ambos todos son de carácter celta. Os e oas. Poema épico sobre o descubrimento de América, escrito en 8 reais e que Eduardo Pondal deixou incompleto antes de morrer.